Traballar para gastar. Señora, o importe que solicita non o devolvería ata os 75 anos. Esta é a frase que me parece entender cando pasa ao caixeiro de dentro da sucursal a retirar 50 euros. Unha moza vestida con camisa branca e traxe azul diríxese erguida a unha señora de mediana idade pelo rizo e vestido de flores que a escoita con atención. Ao marchar da entidade co billete que empregarei agora no supermercado da mesma calle, vexo que a señora de bolsa ao ombro se acerca á empregada para borboriñarlle algo que daquela así xa non son capaz a ouvir. Para cando me dei conta, o billete de 50 euros quedara reducido a un de 20 e algunhas moedas que empregaría na máquina do café. A atomización da sociedade lévanos a vivir a precariedade en solitario. Nin a tele fala dos problemas que nos preocupan. A miúdo, atopamos nos dispositivos o refuxo de consellos e vivencias que nos aíslan e nos alivian dunha vida que se reduce a traballar e gastar.